agradecemos moito a colaboración dos vecinos en presenciar as actividades que aquí facemos con moito traballo e con pouco habilidade, pero como podemos as facemos. Vamos a presentar o grupo de teatro flamante que temos aquí na sociedade, que, como sabedes, leva o nome dun home que, se alguén fixo algo polo teatro nesta parroquia, foi este home, e desde a directiva, depois de pedir permiso á familia, decidimos poñerlle o nome de Agustín Iserri á agrupación que pretendíamos crear. Creamos a agrupación, pero en papel. Quedou a cousa así, hasta que un bon día, un grupo de rapaces, un pouco empuxados por nosotros e outro pouco con entusiasmo, deciden poñer en marcha este grupo de teatro. Poñer en marcha este grupo de teatro para poder levar o nombre de Camouco polas distintas sociedades da Bisbarra, para que non veñan aquí de caridad como viñan hasta ahora grupos de outras sociedades con moita solidaridade, con moita amistad hacia nosotros, e viñan a actuar voluntariamente. Ahora nós temos algo que ofrecerles, ainda que sea pouco. Xa temos varias chamadas de sociedades para que vexades que a cousa funciona. Temos varias chamadas telefónicas e varias invitacións para ir a actuar a outras sociedades. Paso a presentarvos a continuación esta obra que é nada menos que de Molière, traducido ao galego como ten que ser, e paso a presentarvos o nome dos artistas que vades a presenciar. El Ganarecho, Miguel Avenedo Varela. Jerónima, Inés Vilar Alvarillo. Dolimena, Lodeira Rodeiro Varela. Pancracio, Santiago Fernández Zanca. Marfucio, ou Marfurio, Carlos Varela Acevedo. Feiranta Primeira, Paula Vilar González. Feiranta Segunda, María Castro Tenreiro. Licasto, Beatriz Vilar González. Alcantora, Marta Castro Tenreiro. E Alcides Horacio Álvarez Porto. Espero que perdonedes as posibles faltas, que non as hai, destes artistas. Ánimo para que outra xente se sume, que son pouco, pero esperemos que se sume xente para que o grupo de teatro de Camouco sea sonado en toda a provincia. Se me traen cartos, que me busquen por onde sexa. Mas se veñen pedilos, decides que saí e que non sabedes cando voltarei. Unhas precisións moi atinadas. É boa casualidade. Justamente o seu encontro. E a que debo tanta honra? Queríalle falar dun asuntiño que me ferme nos miolos e do que me gustaría coñecer a súa opinión. É unha honra que veñan da min, señor. Fale xa. Prégolle que garde ben o meu segredo. Trátase de algo moi importante para o meu futuro. Considero que compre meditalo e falalo antes cos amigos. Desde logo. Fale de contado. Te voy a advertir que non quero contos nen andrómenas. Gostaría, iso sí, coñecer a súa sincera opinión. Serei sincera, señor. Non hai nada pior que un amigo que non fale con franqueza. Iso moi certo, señor. Nestes tempos non abondan os amigos sinceros. Ten razón. Prométame logo ser sincera. Prometo yo. Xúreo. Xuro yo. Mas dígame xa de que se trata. Quixera saber que me diría se lle dixera que me ia casar. Vostede? Pois claro, eu mesmo. Dígame antes unha cousa. Que cousa? Cantos anos ten? Eu? Sí. Pois non sei. Mas, coido que estou rufo. Como? Non sabe pouco máis ou menos os anos que ten? Non. Ademais, quen pensa niso? Cantos anos tiña cando nos coñecimos? Non máis de 30.
Cantos anos viveu en Santiago? 8, Cantos pasou en Vigo? 7, En Betanzos? 5 e medio. Cantos anos hai que voltou? Hai unha ducia de anos. 12. Con 5 de Betanzos van 17. Mais 7 en Betanzos son 32. Que sumados os 30 que tiña cando di que nos coñecimos son justamente 62 anos. Así que, señores Ganarello, esa é a súa idade. Que? Está trabucada. Iso non pode ser. Por Deus, señores Ganarello, as contas non minten. Mais, no referente ao seu asunto, francamente, como amiga, e con toda a sinceridade que me piden, debo de confesar que xa non está vostede para o matrimonio. O matrimonio en Queridos Ganarello é unha cousa moi seria, aínda para os mozos. Un presa que logo meritalo moito. E xa non digamos as persoas da nosa idade. Nen lles debía pasar polo calebre. Se unha das maiores tolerías é contraer matrimonio, non vexo nada pior que facelo justamente cando por idade cumpría seus xuicios. Por outra banda, se chegou libro dos seus anos, é ridículo andar agora de vello con máis pesadas cruces. Pois con tudo, dígolle que estou disposto a casar. E que non penso facer o parvo, finxindo má muller que tu vengas a sorte de atopar. Pois logo! Adiante, case logo! Debo esquecer o meu compromiso. Acaso pensa que xa non son ben de satisfacer unha muller? Non imos falar dos anos que podo ter. É mellor ir aos feitos. Acaso hai homes de 30 anos que semellen máis rufos e van dos caminos? Non estou acaso máis lixeiro que nunca? Ve, acaso, que precise besta ou carro para me desplazar? Non teño acaso dentes de cabalo? Non como acaso 4 veces ao día? Sabe de algún bandullo máis resistente comer? Que día iso? Ten razón. Estaba trabucada. Vai moi ben en casar. Hai anos, alporizábame esa idea. Pero agora, teño moi bons ratos para facelo. Ademais da alegría dos pompos vir unha formosa muller que me faga luviños amoreas, que me acariñe cada instante, que me cuide cando vai a canso, non podo renunciar, segundo o meu entender, a deixar que desapareza do mundo a estirpe dos Ganarellos. Unha boa responsabilidade, certamente. Casando, podereime contemplar os meus descendentes, que de seguro serán igualiños que a min. Cariñas que se me semellarán como 2 pingas de auga, que xogarán por casa, que me chamarán papá cando volva de Reves, e que me dirán cousas divertidas, que me encherán de alegría e felicidade. Decátase. Semella que xa estou casado e rodeado de media dúcia de pícaros, xogando e brincando ao meu redor. Non hai maior alegría. O meu consello é que case o máis sencilla que poda. É sincera no que digo. Son, de seguro que non podería facer nada mellor. Non sabe canto valor o seu consello, querida amiga. Ah, e podo saber quen é a rapaza coa que vostede... Dorimena. Dorimena, esa rapaza tan alegre e garrida. Si, a mesma. A filla da señora Cantora. Justamente. A irmá dese Alcides o Navalleiro. Así Que o mesmo. demo me leve. Leva unha boa muller, case de contado. Écheme de felicidade escoitar esas palabras. Agradezolle moito o seu consello. Fica vostede convidada a miña boda. Non faltarei, pode estar seguro. Non deixaría de ir por nada do mundo. Canta honra. A xoven Dorimena, a filla da señora Cantora, casada cos señores Ganarello. Vaya unha boda, vaya unha boda. Será unha boda vistosa. Sen dúbida. Pois, fai rir a canto se lo conto. Son o máis feliz dos homens. Veña, rapaz, lévame ben agora e non perdas o tempo en parvadas. Aquí chega a miña dona. Que regalía de muller. Que garrida. Que elegancia. Pode haber home no mundo que hoxara non sinta desexos de casar. Onde ides vista dos meus ollos? Esposa futura do vosso futuro esposo. Vou de compras. Ah, meu amor.
Chegou por fin un momento en que ambos seremos moi felices. Non poderedes negarme nada. Gozarei de vos, sen que ninguén se escandalice. Seredes miña dos pés á cabeza, todiña. Serei o dono de todo. Os vosos olliños xoritosos, do voso nariciño meito, os vosos deliciosos beizos, as vosas deliciosas orelliñas, do voso queixo, das vosas tetiñas dondas, do voso... En fin, que toda a vosa persoa estará a miña disposición e poderemos alumiar todo o que gosto. Se non estades contentas con esta boda, meu carabeliño, meu axóuxere... Acaso dúbida desta miña palabra? A severidade do meu pai. Tivo matado agora, encadeada máis inocente e cruel das tiranías. A esa non sei canto tempo, que rabeo por unha amiguinha de liberdade. Suspirei tanto por un marido, por un home que me comprendera e axudara para poder facer o que me peta. Milagrosamente, ao cabo chegachedes vos, o meu libertador. Esa pensa me divertir e desquitar dos anos perdidos. Ainda son moi nova, e como a vos, somos un home de mundo que gosta dos prazeres da vida. Coido que faremos unha parella perfecta, xa que non seredes eses maridos incómodos que gostan de pechar as súas mulleres na casa. Confésovos que non apuraré esa vida. A saudade afógame. Gosto das visitas, dos amigos, dos bailes, dos regalos, do xogo. Nunha palabra, de todo aquilo que produce alegría e placer. Seguro que sodes feliz por me ter atopado. Llevo os meus gostos. E dese amai ni faremos, e non serei nunca un obstáculo para vos. Como espero que vos non os sexades para mí. Penso que hai que conocerse mutuamente, e que un non debe casar para molar. Resumindo, viviremos xuntos, mas respeitando as nosas libertades. Ninguna sospeita de ciúmes turbará a nosa mente. Poderedes estar seguro da miña fidelidade, como da vosa. Mais, que vos ocorre? Que aspecto tan raro. Trocouse a vosa cor. Son os vapores, que se me suben aos miolos. É un mal que se dá nas persoas, mas con esa boda desaparecerá. Levo presa, quero me encarno pa sentada e deixar pronto estes farrafos. Marcho asiña, preciso moitas cousas. Ah! Mandaremos as facturas. Adeus. Señores ganareños, que alegría velo inda por aquí. Casualmente, hai só un momentiño que estiven falando de vostede un amigo xolleiro. De mí? Sí, sei que ali chegou o rumor do anelo de diamantes. Como? Non disimule comigo, señores ganareños. Refírome o anelo de diamantes co que vai vos que obsequiar a esa fermosa Doronela. Non se fala de outra cousa na vida. Mais eu? O xolleiro, home honrado e cabalo onde os haxa, di que é precisamente dispón do máis relucente e valioso diamante do mundo. Podemos visitalo, cerrar o tratoxiño. Amor! Pare o carro! A cousa non é tan urxente. Como? Onde vai o entusiasmo e a fogaxe que amosabais un momento? Saído en pouco tempo. Entraron en serios escrúpulos respecto ao matrimonio, miña amiga. Antes de seguir adiante, cumpre maquinalo ben. Tira modiño. Gostaría de coñecer o significado dun soño que tive esta mesma noite e que me ande dando voltas polo cabeza. Você sabe moi ben que os soños son como espellos onde podemos ollar o noso futuro. Recordo que ia nunha barquilla. O mar estaba moi feo. Disimule, señores Ganarello. Non teño tempo de escoltar esa historia. Levo moita presa. Ademais, sou unha pobre bella que nada entende de soños. Mais, se precisa axuda, hai aquí neste mesmo barrio dous sabidos filósofos que lle poden tirar todas as dúbidas que teñen. A visita pode ser moi útil, porque, como os dous pertencen a escolas distintas,
escoitar as dúas opinións diferentes. Eu, ben querido amigo, nada sei diso. Mais, ser outra cousa. Ten toda a razón do mundo. Así farei. É mellor consultar con eses filósofos. Eles poderán mediar as dúbidas. É a configuración. Que non pode ser que a forma de ser equivocado, é ignorante, non ten ni idea, non sabe nada que facer, ten planteamentos totalmente absurdos, non pode ser. Porque senón... É un despropositado, meu amigo. Un home merecente ser desterrado do mundo das letras. Pois, si que comeza ben a cousa. Sosterei con fundados razonamentos que vos de un ignorante, ignorantísimo, ignorantificado en todos os casos e modos imagináveis. Sei que arifou con alguén, señor. Queres que meter en razonamentos e nin siqueira coñecer os fundamentos da razón. Está cego de ira, señor. É un razonamento condenable en calquera aspecto filosófico. Tiveron que cabrealo moito. Todo chelo, todavía berra. Beso as súas mans, señor doutor. Servidor, Pode... sabes o que fixeches? Un silosismo invalordo. Que? Que? A presunción é falsa, a menos despropositada e a conclusión ridícula. Deixaríame indignar antes de confirmar o que digo. Sosterei a miña opinión ata a derradeira gota da miña tinta. Podo? Sí, defenderei esta proposición. Unus et calcibus, fungibus et rostros. Señor Aristóteles, podo saber o que lle pasa? Algo moi grave, meu amigo. O que? Un ignorante quiso soster un razonamento trabucado, noxento, tremebundo, execrable. Que razonamento é ese, señor? Ah, señores Ganarello, as cousas hoxe van moito a presa. Todo cambia e o mundo, meu querido amigo, afógase nunha corrupción xeral. Aqueles tempos, cando os heterodoxos estaban encadeados e ben encadeados. Aqueles tempos, meu amigo, cando os ortodoxos decíamos que cumpría pensar. Con Aristóteles vivíamos mellor. Agora, xa o ven, o vicio fixo presa no home e unha espantosa libertinaxe donouse ás xentes. E que dicir dos magistrados? Foron postos no seu sitio para manter orde neste estado e se tiveran vergoña, morrerían antes de soportar o escándalo tan intolerable como do que lle quero falar. Estou impaciente por escoitalo, señor. Non é acaso unha cousa horrible, algo que clama o ceo, permitir que se diga públicamente a forma dun sombrero? Pero de que carallo me fala? Eu sosteño que o correcto é dicir a configuración dun sombreiro e non a forma dun sombreiro. Pois, evidentemente, existe unha grande diferencia entre forma e configuración. A cousa está clarísima. A forma é a disposición externa dos corpos animados, mentres que a configuración é a forma externa dos corpos inanimados. Como o sombreiro é un corpo inanimado, o correcto é dicir a configuración dun sombreiro, e non, insisto, a forma dun sombreiro. Si, ignorante, así como cumpre falar. Eses son os termos expresados por Aristóteles no capítulo da cualidade. Eu pensaba que era o fin do mundo. Señor doutor, Están fora de mí, tan irritado que non me podo concentrar. deixen para o sombrero máis la forma. Teño que preguntarme unha cousa. Impertinente, incorregible, Algo que, por favor, ignorante, por Deus, ousa soster un razonamento dese tipo. Está Un trabucado, razonamento condenado por Aristóteles. Iso é certo, hombre. Termos moi claros e que non deixan dúbida. Ten razón. Non lle dea máis voltas ese asunto. Vostede é un pardo imprudente o quere discutir un sabio que sabe ler e escrever. Prégolle que me escoite. Que fixo do seu sabio consello para un asuntiño que me ten preocupado. Teño intención de contraer matrimonio. A rapaza é guapa e moi sexy. Góstame moito. E polo que parece, ela a súa nai consigo. Mas teño un pouco de medo polo que xa pode supor. Por iso estou aquí. Pois nada mellor nestes casos que escoitar a opinión de filósofo. Que me aconsella, señor? Mellor que admitir a expresión a forma dun sombreiro, permitiría dicir dar turba un inrero natural, ainda que iso fora unha parvada. Demo de hombre! Señor doutor, deixe que falen tamén. Fala e fala durante horas e non respondo que se lle pregunta. Prégolle que me disculpe, unha xusta irritación enche todo o meu ser. Xa, comprendo. Mas esquece ese asunto un momento.
E faga o favor de me escoitar. De acordo, que quer? Falar dunha cousa. E que lingua quer vostede empregar para falar comigo? Que lingua? Cousa que tiñe na boca, non lle vou Quero decir, en que fala? En que idioma? Ah, iso outra. Quere falar en latín? Non, En grego? non, En alemán? non, En hebreo? non, En sirio? non, En turco? non, En árabe? non, en galego. Ah, en galego. Sí. Logo veña para acá. Para esta outra banda. Esta orella é para as linguas científicas e estranxeiras. Esta para as linguas maternas. Que rebuscados son estes homes. Diga o que quer. Trátase dun pequeno Unha problema. dificultade filosófica, tal vez. Disimule. Quer saber tal vez se a sustancia o occidente son termos sinónimos ou equívocos no referente ao ser? De ninguna maneira, Se non si que é un arte ou unha ciencia. Tampouco. Se ten por obxeto as tres operacións do espírito ou só a terceira. Non, non, Se as categorías son dúas ou unha só. Non. Se a conclusión, a esencia ou silogismo. Non é iso. Se a esencia do ben está na apetencia ou na convivencia. Non. Se o ben é recíproco co fin. Pois non, Se o fin nos conmove polo seu ente real ou intencional. por todos os demos, non. Siga logo o seu pensamento, non pode adiviñar. Palabra. Quero moi casar concedida. unha rapaza xoven e moi Pensar Sabe, estou moi enamorado. Aceito que os Anda a pensamentos la son consciente, tanto vais de vendo. palabras como Vai, de vai. Agora ben, cumpre ter percepción que estes retratos difiren doutros retratos en que se distinguen totalmente dos seus originais. Pois, como é ben evidente, iso non é outra cousa que o pensamento explicado por signos externos. Do que se deduce, os que pensan ben son tamén os que pensan mellor. Explique, xa que logo, su pensamento por medio da palabra, que é o máis inteligible de todos os signos. O de home. En efecto, a palabra é allí que se respecta. A palabra interna do corazón, a imaxe da alma. É un espejo que representa con toda a sinxeleza os segredos máis arcanos de nos individuos. E xa que vostede ten a facultade de falar e razonar ao mesmo tempo, de que serviría que eu non utilizara a palabra para me transmitir o seu pensamento? É o que quero facer, mas vostede non me deixa. Fale logo, e sobre todo, sexa breve. Serei. Usa do superfluo. Sí, señor. No seu discurso cunha apotegma lacónica. Nada de rodeos nin de circulón. Você é un impulsivo que se deixa levar por impaciencia en lugar de explicar as cousas. É máis impertinente que todo o que afirmaba que se debe dicir a forma dun sombreiro. Demostrarei o contrario con razóns demostrativas, convincentes e con argumentos sin bárbara, que vosté será por sempre unha mala besta, mentras eu serei sempre introque xure o doutor Pancracio. Vostede non é máis con bardallas. Son un home de letras, un erudito, E dalle. un home instruído, un tecnócrata, a reserva espiritual do occidente. Un experto en morais e política. Un sabio moi sabido feroces modos e un home que posúe fábulas, mitoloxías e historias, gramática, poesía, retórica, didáctica. Matemática, óptica, onirocrítica, física e geometría, arquitectura, especulatoria. Astronomía, astrología, fisonomía, piromancia e formación do espírito nacional. Oh, carallo, cos sabios que non escoitan a xe. Me dixeron que Aristóteles era un tolo. Falarei pouco, sabe? É moito máis razonable. E non verdade.
Espera aí, ben. Que lle pode ser? Precisaba do seu sabio consello. Vamos, un que ten que ver co meu futuro. Isto vai mellor. Este polo menos escolla. Cheguei a... Señor Llanarello, abandone por favor esa forma de falar. A nosa filosofía se describe por non enunciar en absoluto ninguna proposición decisiva. Ensínanos a falar de todo con incertidumbre e non facer enunciados categóricos. Por eso vostede non debe dizer cheguei, senón supoño que cheguei. Supoño que cheguei. Así mesmo. Home, non hai nada que supoñer. É que evidente que estou aquí. Non é unha consecuencia. Pode parecelo, desde que a cousa non sexa certa. Como? Non é certo que estou aquí. Iso é incerto. Cumpre cuidar de todo. Entón non é certo que estou aquí e que vostede me fala. Supoño que vostede está aí e supoño que eu falo. Mas non estou seguro que así sexa. Non o podo afirmar. Pero que eu estou aquí e vostede está aí. Iso está clarísimo e non teño nada que supor. Xa deixemos esas miúderas, por favor. E faremos dunha vez do meu asunto. É dicir que vou casar. Non sei nada. Mas digolle eu. Pode ser. Casada dos meus sonhos. Unha muller moi xoven e moi fermosa. É probable. Cando ben vou mal en casar. Nen unha cousa, nen a outra. Dalle comentario. Eu pregúntolle se debo casar coa rapaza da que lle falei. Depende de como se rapaz. Meterei a pata, señor. Quen sabe? Por favor, conteste como é debido. Iso pretende. Estou toriño por ela. Pode ser. Súa nai está de acordo. Pode ser. Pois teño un pouco de medo de que logo de casado me poño os cornos. Pode ser. Que pensa disso? Nada impediría. Que faría vostede no meu lugar? Non sei. Que me aconsella? O que vostede prefere. ¡Un torear! Lavos máis. Vai ao carallo, esta é no meu cuarto. É a perriga. Parece que eu confundo. Xa me sinto mellor. Como? Que se envergoña? Al rezarme ese xeito. Usar golpear un filósofo da miña categoría. Corrixa esa forma de falar. Cumpre dubidar de todas as cousas. Vostede non debe afirmar que eu lle peguei. Senón que supón que lle peguei. Direi a policía. Denunciarei polos golpes recibidos. Lavo as mans. Teño as marcas do corpo. Pode ser. E ti foses o causante. É probable. Levarante a cadea. Que sabe? E serás condenado. É probable. Non veremos. Que irás nada. Non se pode tirar nada positivo. E o peor é que agora teño moitas máis dúbidas que no momento. Como podería crear un asunto? Un home da terra tan preocupado como a mí. Pai, ora li veñen unhas feiradas. As terceras te poden axudar. E direilles que adiviñen o meu futuro. Que garridas! Ei, mulleres, escoitad. Coñecedes algún medio para adiviñar o meu futuro? Sí, señor. Diso é cousa feita. Só ten que abrazarnos a súa má para que tenamos o seu futuro e que revelemos a súa boa estrela. Ben, entendes. Ten unha boa apariencia, señor. Moi boa apariencia. Unha moi boa apariencia. A apariencia dun home que no futuro dará moito que falar. Casará dentro de pouco tempo, señor. Dentro de pouco tempo. Casará con unha muller fermosa, moi fermosa. Unha hermosa muller que será querida e amada por todos. Unha muller que te carreará moitos amigos, señor, moitos amigos. Unha muller que coñecerá abundancia. Unha muller que fará de vos un home moi reputado. Seredes consentidos, moi consentidos, señor. Ben, abonde. Decidime unha cousa. Poñéramos cornos. Os cornos. Sí, Os cornos. sí, poñéramos cornos. Os amores da muller son como os de Galicia, empatándoles a galos a calquer polos arriba. Aquiles que casar queren, sen pensar en no provir, dende agora xa les digo que moito van a sufrir. Tenente de dar así, mira, ven a que te das, que
Demos de mulleres. Non contestaste. Mira. Quero saber se serei cornudo. Si, serei. Cornudo. Si, serei cornudo. Cornudo. Camarade, digo que non me certo. Dende que eu teño amor, soy o paso sofrimento. Eu casarme que casaba, recearme que receo, pero que me poñan cornos é o que me pon máis medo. Démosle de esas putas que me deixen en piso. De que saiba como será a miña vida de casado. E ir a topar ese grande mago do que tanto se fala. Non teño outro remedio. Querida Dorimena, falades en serio, non vos burlades. Non, non me burlo. Falo moi en serio. Logo, consentides. Sí, E agora será esta mesma tarde. xusto, esta misma tarde. E como podedes, cruel e ingrata, esquecer o amor que vos teño e as moitas que me fixéchedes? Eu non esquecín nada. Si foi por vos, o amor que sempre sentí. Este matrimonio non significa nada. Non me interesa o home, interésame os seus cartos. Eu non teño unha peseta, e vos tampouco. E sabedes perfeitamente que sen cartos non hai felicidade posible. Quero ser rica, vivir na fartura, na abundancia, sen preocupacións. E iso conseguirei, ainda que teña que pandar con eso mismo. Ademais, teño presentimento de que non tardarei en me librar dese vello verde podre que tolea por mí. Morrerá pronto, estou segura. Non lle quedan máis de 6 meses de vida. Xa vexo, o seu insolente banduro e a súa cara de porco, devorados polos verdes. Hai algo aquí dentro que mo di. Teño a certeza, sí. Dentro de pouco tempo, serei unha viuda, rica e feliz. Justamente, estábamos falando de vos, das vosas excelencias e virtudes. Sí, este é o señor que me leva por muller. Permitidme, señor, que vos felicite e vos presente os meus respeitos. Levedes unha muller que dá paso. E pola vosa parte, señorita, considero moi atinada a vosa elección. Difícilmente encontraríades un home como este en toda a Bisbal. Os señores Ganarello é o prototipo de marido ideal. Sí, señor, quero facer amistade convosco para lograr un intercambio de visitas, diversións e praceres. É moi falagador o que di, mas xa é tarde e cumpre que nos vayamos. No futuro teremos ocasións para disfrutar xuntos. Estou totalmente desilusionado coa idea da miña boda. Pois lógico, sería de esquecer todo e ver de arranxalo con alfiles. Ainda que iso me costa algúns cargos. É mellor perder algo que arriscarse aventuras impropias dos meus anos. Tenho que solucionar este asunto o máis rapidamente posible. Meu ben querido xembro, que alegría. Os meus respeitos, señor. Pides ultimar os detalles da boda, non si? Muitísimo. Veño tan desabougada como a vos. Veño por outro asunto. Xa está todo disposto para a festa. Non se trata disso. Xa chegaron os músicos, o banquete está disposto e a miña filla agardando por vos. Non veño por iso. Podedes dar gracias ao ceo, xa nada pode aprazar a vosa felicidade. Por Deus, señora, non é iso. Non é iso. Pasa de novo, ben querido xembro. Solamente dúas palabriñas, señora. Oh, non perdamos o tempo aos formulismos, niña. No, é mellor falar antes. Tedes algo especial que me dice? Sí. De que se trata? Estimada señora Santo, certo que vos pedín manda a vosa filla e que vos acudistedes costosa. Mais o certo é que lle veño dando volta a súa asunto. E considero que xa vou vello de abondo para casar coa vosa filla.
Penso, ademais, non sou merecente. Unha muller san virtuosa e santa como eres. Disimule, amigo. A miña filla quere vos tal e como sodes. E teño a certeza que a caros de vos será a muller máis feliz do mundo. Non, vos sodes moi generosa. Ben, coñéndome ben. Son home raro e difícil de aturar. As veces, enrabéxome por calquera parvada e perdos iso. Póñome como un tolo. Comprendede, miña amiga, que non sería xusto facer a vosa filla víctima das miñas arroutadas. A miña filla é dócil e facerase moi ben o voso carácter. Unhas partes do meu corpo xa non van puras. Iso podería defraudar. Iso non conta. Unha muller honrada ten de chamarse con reparos ao seu ouro. Que queredes que vos diga? O meu consello é que non consintades esta boca. Falades en serio. Preferiría morrer antes que faltar a miña palabra. Mi me está disculpada. Non se fale máis. A miña filla será vosa e deixemos xa este noxento asunto. É tanta, tan grande a estima que vos teño que prefiro ver a miña filla casada con vos antes que con máis fermoso dos príncipes. Iso é unha honra para min, señor. Mais o certo é que non quero casar. Que? Vos? Eu. E por que razón? A razón. A señora cantora. Non me sinto capacitado para a vida matrimonial. Quero ser como a meu pai e como o resto dos homes da miña familia. Todos morreron solteiros. Escoitade, podedes facer o que vos pede. Son muller que respira todas as opinións. Ente xa máis se leva contra ninguén. Comprometíchenos vos a casar coa miña filla e todo está disposto para acontecemento. Mais se agora preferides esquecer o voso compromiso, a vosa palabra, eu non teño nada que dicer. Farei o que cumpre nestes casos. Pronto teredes noticias miñas. É máis razonable do que eu pensaba. Temía que a cousa resultara máis complicada. Está mal, non? Recoido. Foi unha sabia decisión liberarme deste noxento asunto. E a dar un paso do que tal vez non tardaría máis arrepentir. Señor, como vos o máis humilde servidor. O mesmo digo, señor. A miña nai di que vos non pensabas cumprir a vosa palabra. Así é, señor. É ben que o sigo. Oh, non vos preocupedes, señor. Estou desgostado, moi desgostado. Gostaría de... Non ten importancia. Acouga. Escollede, señor. Unha navaja. Por favor. E para que preciso é unha navaja? Xa que decidistedes non casar coa miña irmá esquecendo o vosso compromiso, considero que xulguedes esta situación como moi lógica. De que situación falades? Outras persoas armarían un escándalo e verían de amolar. Mais, na miña familia preferimos arranxar as cousas con máis naturalidade. Non hai outra solución que esta. De nós debe morrer. Iso que vos chamades con máis naturalidade. Por favor, señor, non perdamos o tempo. Escollede unha. Non me fai moita gracia a idea de morrer. E non entendo esa forma de arranxar o asunto. Ten que ser así. Non hai outra solución, repito. Guarda desa navaja, por favor. Non. Deixemos liquidado antes este asunto. Teño máis cousas que facer. Non quero, xa vos lo dixo. Non queres escoitar. Escoito ben. Escoitades. Ben, non vos quixedes logo. Actúo con lógica, como é perceptivo nestes casos. Vexamos. A situación na que nos encontramos é esta. Por unha parte, ninguén vos a cumprir a palabra dada. Eu, pola outra, pretendo limpar as ofensas con sangre. Non me deixareis xa que logo ninguna saída. Comprendede, meu amigo, que non teño outro remedio que encher a pausa o vosso ilustre corpo. Sodes comprensivo da bondo para probar o meu proceder. Este home está tolo! Por favor, señor, fagamos as cousas con elegancia. Non me obriguedes a vos arrastrar collo dunha orella. Como unha cabra. Non vos apuro, señor. Mais unha de dúas. Ou casades con mi irmá, ou loitades comigo. Escollede. Ninguna das dúas cousas. Seguro. Seguro? Co vosso permiso, logo. Non sabedes o que me doi, señor. Chegar a este extremo. Mas non me deixades outra solución. Escollede.
a miña irmá ou unha navalla? Casarei co vosso irmán. Ah, señor, non hai nada como un home razonable. Sodes o home que eu máis estimo no mundo. Sofrería moito se non me deixades outra saída que mallar vos zapatos. Direille a miña nai, que estades de acordo con todo, señor. Miña nai!